moitas grazas por estar aquí acompañándoos aos represaliados, ás familias e a todos os presentes. Imos comenzar este acto dunha forma especial, porque Santa Mariña tamén o é. E portando unha das coroas e flores ao lugar onde foron exhumados. Feito isto, comenzaremos o resto das participacións. Moitísimas grazas. Cando que irades? Alfonso. Bueno, a ver. Falo desde aquí. No salva. Alcaldesa, ¿quieres portar la corona con...? Todas as personalidades políticas, e Alfonso, se o acompaña alguén, se queren portar flores ao lugar de exhumación, moi agradecidos. Además, que quedáis, podéis coger estas flores y haremos la bandera republicana. No de falta de hachas, sino de charlas, para mí. Thank you.
gracias, os valoro. Bos días de novo a todos. O meu nome é Ángela, son portavoz e secretaria xeral da Asociación ARDF Desaparecidos. Cun feito sorpresivo, certa madrugada, Edmundo Peinado Ponte, que é un dos represaliados, aquí están os seus restos, comunicounos a súa impaciencia por ser exhumado. Se alguén quere saber máis do feito, pode preguntar con toda liberdade. Isto aconteceu no ano 2018, mentre exhumábamos en Vilarraso. Sabíamos que estaba aquí, xunto con 7 persoas máis. Foron degradándose aos poucos os seus osos polo paso de augas existente debaixo da fosa. Edmundo quería sair, contar a verdade do seu asasinato e demostrar ante os incrédulos que existía unha foxa común na que ele estaba. Posteriormente o seu nome apareceu nunha nota no interior dunha botella, ratificando o coñecido e localización dos seus restos. Mas o ocorrido demostraba tamén que as súas voces non son apagadas tras o inxusto roubo das súas vidas. Outros 3 compañeiros de Edmundo, polo menos, foron do mesmo xeito enterrados cos seus nomes dentro de botellas. Foron 8 represaliados, os que enterraron en Santa Mariña de Lagostelle, e hoxe inhumámolos con respecto, agarimo e dignidade. Foi a foxa común máis sinxela de escavar e de exhumar de todas as que interviñemos na zoa. Achábanse a pouca profundidade, unha beira do outro, e saíron fora da terra que os albergaba contra a súa vontade, mostrándose a todos e todas. A realidade hoxe únenos neste lugar, nos que están a ser homenaxeados como demócratas que foron, como republicanos antifascistas, pola súa loita en vida arrebatada por odio, envexa, doutros de mentes perversas e pensamento asasino. Apareceron proxectís de 9 milímetros nalgún dos seus cráneos. Foron achados proxectiles de Mauser de Punta Roma, disparados cun rifle da mesma marca. Os fascistas asañáronse con eles, dispararonlles ao corpo e aseguraron a súa morte con máis disparos nas súas cabezas. O párroco e amigo desta igrexa, Alfonso, confesábanos o acoso que estaba a ser sometido por varias partes, inclusive de políticos e de algunha suposta memorialista que quería a amiga. E estos hipócratas ciudadáns asolagaron os nosos traballos. No ano 2015, cando todo estaba previsto para levar a cabo as exhumacións, unha serie de chamadas a Alfonso acabaron coas posibilidades das axudas que había previstas para os traballos, incluídas as identificacións por ADN. En ocasións, tal e como nos pasou a nós, non se sabe cando tes ao criminal en casa, e facendo alarde da súa condición, apuñálate por detrás tal e como ocorreu. Foron momentos difíciles, todo o acordado deixou de existir, e vímonos sen nada, pero non cesamos na nosa loita, e ao final conseguiuse exhumalos en axudas, con esmero, respeto e profesionalidade. Foron asasinados antes de finais do 36, en distintos puntos, por fascistas diferentes, vixiados e atacados por sorpresa con armas de fogo, sen poder defenderse, vilmente asasinados con cobardía. En calqueira momento podería volver a repetirse en España esta nefasta historia. Xa hai voces que o piden desde hai tempo. É por iso que solicitamos á clase política en particular e aos cidadáns en xeral velar por todos os dereitos conseguidos nesta democracia. E por iso é imprescindible que canto antes se exista e se aprobe valentemente unha boa lei de memoria histórica democrática. Non nos importa o nome, é moi importante para os dereitos dos galegos, dos españois, para resolver o presente e o futuro, reparar o pasado e crear xustiza social democrática entre os falecidos do 36 ao 75. Por eso, convidamos os políticos a realizar, dignificar, respetar, realzar, coidar aos represaliados do fascismo en xeral. Outros falecidos, sublevados en terrorismo franquista, xa foron resarcidos hai moito tempo. Quedan os demócratas, os republicanos, os que deixaron as súas vidas pola liberdade de Galiza, os que entregaron as súas vidas para que a nós non nos pasase o mesmo. Agradecemos aos familiares dos represaliados que non abandonaron a súa loita e os preservaron na súa memoria,
en os seus actos. A todos os colaboradores da RDF desaparecidos, a aqueles que participaron entregando doazóns con nome ou anónimas, e moi especialmente a Anxelito Maceiras, que sendo concelleiro do PSOE en Aranga, mostrounos as fosas comuns xunto ao seu compañeiro Santiago Fernández, existentes en toda a zoa. Alí empezou todo. Agradecer tamén ao párroco Alfonso Blanco, que en todo momento nos facilitou as cousas, aínda con medo inducido. A todos os veciños, como José Martínez Vázquez, que co seu testemunho axudou a causa a recuperar os represaliados. A César Pai e Fillo e a Mari, que nos deron toda axuda humana, material e gastronómica mesmo, e os veciños que nos deron ánimo, confianza, nos trouxeron a pé da fosa bebidas frescas, nos acougaron a sede, froita, que nos achegou glicosa e calor humana. Mención a Xosé Luís González Pereira, polo seu esforzo e vontade en desenvolver este acto. A Roberto Mouriz, aquí presente, pola súa axuda continua. Aos Valuros, grupo musical que nos acompaña e deleita. E agradecer á Deputación de Lugo, a todos os que acudiron, e no seu nome, a Efrén Castro, aquí presente, pola súa achega este acto de verdade, de xustiza e reparación dos represaliados polo fascismo, ao cal convidamos a seguir coa memoria histórica, democrática galega e a que se poidan identificar o máximo de represaliados por medio do ADN. E para empezar, aos que consideramos probables familiares dos aínda vivos, e tamén, como non, ao Concello de Guitiriz e os seus representantes. Moitas grazas. E agora temos o placer de contar con a participación do párroco Alfonso Blanco. Amigo, cando queiras. Bueno, gracias a esta asociación que levou a bon termo, pois, este recoñecemento, esta dignificación destes demócratas loixadores, cada persoa é un mundo, e eles pois tamén loitaban polas súas ideas, polos seus sentimentos, polas súas emocións. E xa digo, é o máis importante que podemos facer na vida, loitar polo que queremos, polo que é noso, etc. Gracias, e quero facelo no nome da veciñanza de aquí de Santa Mariña. Todos os anos temos algunhas xornadas dedicadas a facer memoria, a coñecer máis a fondo, pois, esa loita de todas estas persoas, non só dos que estamos lembrando hoxe, aquí mesmo tamén detiveron ali en Corbite. A néboa hoxe un pouco escurece o lugar, pois detiveron os chamados Irmás da Lexía, que coñecedes aquí, hai veciñas e veciños da Coruña, que coñecedes ben ali. Os Irmás da Lexía, que algún menor de edad, pois serían tamén asasinados. E lembrámolos, hai aí un faro que alumea cara a Teixeiro, que tamén vive, e Aranga, que tamén vive en este drama como a nós, como a Santa Mariña. Estamos unidos nesta dor e tamén nesta loita por recoñecer, xa digo, a súa forza e a súa enerxía. E todos os anos traguemos flores, celebramos aquí, mesmo con moita mocidade, algunhas procedentes de Coruña, de Teixeiro, de Aranga, celebramos, xa digo, a nosa memoria, porque eles forman parte de nós. Realmente, se hoxe temos a liberdade que temos, que aínda pode ser máis, hai que seguir loitando por ela, e grazas a elas e a eles. Sempre os consideramos nosos, están aquí. Como teño dito moitas veces, escoitan
a música cando facemos festa en xullo, escoitan e comparten as nosas vaguas cando vimos aquí despedir neste cemiterio a veciñas e veciños. Eles están con nós, forman parte de nós, levan máis de 80 anos na nosa comunidade, na nosa parroquia, en esta fermosa paisaxe, a nai terra que nos acolle a todas e a todos. Este é un fito e seguimos. Seguimos adiante porque as novas xeracións teñen que conocer a nosa historia e as persoas que a construíron, que non lles paso que nos pasou a nós, que nos vedaron, nos secuestraron eses anos de historia no ensino. Agora xa digo, elas e eles pois seguirán peregrinando aquí a Vilarraso, a Aranga, e seguirán un pouco collendo a chama, o facho acceso da liberdade. Gracias a todas e a todos por estar aquí. Bueno, voy a regresar a continuación a intentar, porque no somos profesionales de esto, intentar hacer una lírica adaptada para esta ocasión de un poema de José Antonio Labordeta. Él quiso ser palabras sobre el río al amanecer y camino, por viejas esperanzas que siempre soñó, vinieron a buscarle y desapareció, dejando un vacío de terror. Su gesto fue dolido por la muerte con disparo en la sien y su olvido en estas fosas. Su voz se ató al húmedo del paisaje y la sangre en flor se hizo pared. Allí donde los muros cayeron tras él su soledad, abrió por los caminos la necesidad que levanta a los hombres a la libertad. Caminos son abiertos por su fuerte voz, lanzada contra lluvia y sol, y contra tantos siglos de dolor. Su voz se ató al húmedo del paisaje y la sangre en flor se hizo pared. Allí donde los muros cayeron tras él su soledad, abrió por los caminos la necesidad que levanta a los hombres a la libertad. Gracias. Imos ler ahora unha poesía titulada Sacádenos das fosas. Xa non logra camiñar sen a súa vara. Son che cousas dos anos. Pero mantén a forza na esperanza de seguir ata encontralos. Máis de 900 meses sen pais, porque llos mataron, soñando escoitar seus pasos, entrando para roupalo, súas verbas outra vez, os seus abrazos. Tantas veces pesadelos en vixilia, tormentos afincados, cambiaron os seus soños por lamentos de mozos sepultados. Confía o fin, alguén lle tendeu a man, xa saben onde encontralos,
xente disposta a loitar, aínda que non sexa doado. Prometeron ir adiante, prometeron exhumalos. Comprobouno con certeza, mostraronlle o seu traballo. En verdes terras galegas, duro foi, mas o lograron. Non sabe que é o ADN, científicos implicados, a procura das familias, e hoxe son inhumados. Tócalle agora esta terra, aquí estamos agardando. Rapaces inocentes, vilmente asasinados, arroxados á negrura dunha fosa, sin xeito, sin razón, abandonados. Entre fervenzas esperan, nos montes, nos atrios, algunhas mulleres que tamén mataron, por ser cultas, nais, esposas, mortas xunto aos homes, mais de nada serve ter o seu amparo. Que acabo tormento nunca merecido, xa era hora, aí estamos, estamos a inhumalos, pola dignidade, para que voltedes cos que vos amaron. Hoy no hemos querido hacer risas ni lágrimas. No hay pena que valga hoy de aquí. Hoy tenemos que estar llenos de alegría. Ángela y yo tenemos nuestros corazones llenos de alegría. Nuestra mente también, descansada, por darle la dignidad que se merecen estos restos, estos represaliados, estos demócratas, estos republicanos. Por lo tanto, es un día de alegría, de emoción y de vivir la situación. Tener quiero. Tener el dolor de la risa en mi estómago, eso quiero sentir, por necesidad de vivir, sin desespero. Salir del agujero húmedo, de rezarse en parte solo. Necesito mi nombre. De rezarse, necesito, y el de mis compañeros de muerte, asesinados y soterrados con la misma suerte. En este mismo lugar, hoy, dignificáis nuestros nombres. Sabéis quién soy por la botella hallada que yo cuidé. Incluso excavando, hubo quien, que tras nuestro hallazgo, injurió y dudase de los asesinatos. Quien intentó esconder la bala que llevaba en el pecho. Estoy fuera. Os veo a todos y a todas.
Y quiero deciros una cosa. Los represaliados del fascismo éramos demócratas. Somos republicanos y víctimas de los fascistas. Porque en Galicia, mi tierra, no hubo guerra. Tan solo criminales con pistolas que nos mataron. Por envidias, por odio, por venganzas nos enterraron. Aquí nos dejaron. Y vosotros esta mañana nos deis dignidad y luz a nuestra alma. La historia gallega hablará de vosotros, de nosotros. Mirá lo que hicisteis, lo que hicieron. Y hablarán de mí, del mundo. Gracias. A continuación, aunque ya se ha hecho el agradecimiento especial a todos, queremos hacer un sobrenombre, sobre todo a Alfonso Blanco, a la alcaldesa Marisol, del municipio de Retirís, que siempre se comportó muy bien con nosotros, y en especial también a Efrén Castro, el diputado. Efrén Castro, diputado por la Diputación de Lugo y Área de Memoria Histórica, y gracias a sus aportaciones y ayudas hemos conseguido llegar al día de hoy. Desde el 2010 que empezamos toda esta aventura, porque ha sido una aventura en general, hemos conseguido llegar y hacer lo que teníamos que hacer. Todos los demócratas, de unificar a los demócratas republicanos que ya están liberados. Para siempre. Y lo digo con todo el derecho, porque nos lo dijo, sino que lo comenté Ángela, directamente el mundo Peinado Ponte, el empresario que llevaba su nota dentro de una botella y que apareció. Había cuatro botellas más. Quiero presentaros al diputado Efrén Castro. Moi bo día a todas e todos. A verdad que é difícil falar nun acto así sin que che abrangue a emoción. E, bueno, hoxe é un día de dignidade, dixose antes nas intervencións, e falábamos de que imos dignificar a estas 8 persoas represariadas, pero en verdade eu creo que tamén foron eles que nos dignificaron para unha xeneración como a miña, que fomos fillos de esa longa noite de pedra, de ese paso, cando botábamos a vista atrás, bueno, avergonzábamos do que pasou, non? De esa dictadura, deste alzamento militar, como ben se dixo, que aquí non houve guerra contra, como se contaba, como se quere facer ver, que solo foi unha guerra e que non houve, solo había crímenes, e ante esa escuridade, pois, persoas como as que hoxe lles vamos dignificar, esas 8 persoas, pois son as que nos deron dignidade como povo, non? A nosa xeración, cando miramos atrás, foron eles os que encenderon eses fachos de esperanza para que xente como a nós poda estar hoxe falando, expresando as súas ideas políticas sin medo, non? Sin medo a represalias, sin medo... Bueno, eu creo que é sempre necesario, pero nunha tesitura como a que estamos a vivir, que tristemente no Estado español e en Europa están a resurcir o fascismo, porque creo que hai que chamalo con as súas letras, non? Agora parece que hai medo a chamalo ultradereita, o fascismo. Bueno, está aí, estámoslo branqueando, somos responsables, moitas persoas, medios de comunicación, de branquear unhas ideas que o que fixeron foi asesinar a estas 8 persoas e a outros moitos que tristemente ainda están nas nosas cunetas. Por lo tanto, eu quería darte esas gracias a eles por manter viva o facho da esperanza, das ideas da democracia e darnos esa dignidade como povo que hoxe nos fai ainda estar en pé e existir como povo. Por lo tanto, eu creo que somos nós os que temos que estar agradecidos a eles e sin xente como eles que entregou a súa vida ainda estaríamos nesa longa noite de pedra. Quero dar as grazas tamén a RDF porque fai falta xente que siga e manteña esa dignidade e seguir traballando. Nos sentimos moi orgullosos de colaborar con persoas que non deixan que se quedara atrás e contar o que pasou, non? Eu creo que é moi importante para un pobo saber o que pasou. E non quero alongarme moito, pero
porque sí que tamén falaba de que hoxe non é un día de tristeza, aunque a emoción eu creo que nos abrangue, non? Temos esa dualidade que decías no poema de entre eso que che entra no estómago e esa ledicia, non? De que ainda quedamos persoas demócratas e que queremos seguir lutando e que se... Por lo tanto, eu creo que é unha obriga para nós, eso que sempre decimos e sempre queremos, que non soterraban corpos, sino soterraban semente de vencer, pois a obriga para nós é que esa semente agrome e venzamos e non deixamos que volva para atrás a historia. Moitas gracias. Moitas grazas, Eferen. É recíproco. Gustoume moitísimo que dixetes de que eles tamén nos dignifican a nós. Moitas grazas. Vou intentar facer algo parecido a cantar unha canción de Pucho Boedo que, bueno, ven de atrás, ven do poeta Xoán Montes e Rosalía de Castro e que se titula Negra Sombra. Adiante, amigos. Cando penso que te fuches, negra sombra que más sombras, o pedos meus cabezales torenas facéndome mofa. Cando imagino que sida no mesmo sol te mostra e eres a estrela que brila e eres o vento que zoa. Si canta esa noite e esa aurora, en todo estás e ti es todo, pra min en mi mesma moras, ni me deixarás ti nunca, sombra que sempre más sombras, ni me deixarás ti nunca, sombra que sempre más sombras, en todo estás e ti es todo, para mí en mi mesma sombra que sempre más sombra. Gracias. Thank you.
queremos leer, amigos todos, un micro relato dedicado a un dos represaliados, os que xa vos contamos que se comunicou con nós. Todo o que queira saber detalles á súa disposición. Edmundo Peinado Ponte. E pensamos, cando correu isto, pensamos no home que meteu os nomes nas súas botellas. E fixemos este micro relato dedicado aos dous, o que preservou ou intentou preservar os seus nomes. Titúlase Exhumado Edmundo. Demasiado tempo esperando, máis de 80 anos. Levárono, como os demais, á forza. A súa mirada triste, escaparate de dor e valentía, cruzouse cada home que cavaría a fosa onde os lanzarían tras o fusilamento. Edmundo non sabía o seu nome, pero él sería quen preservase o seu. Pechou os ollos e repasou a súa curta vida, instantes antes de que lla roubasen. Cabou, vaguas mesturándose con suor, mentre estremía polo esforzo da inhumación e o medo. Fóranse xa os que apretaron o gatillo, pero aquel son nunca o abandonaría, do mesmo xeito que o que seus ollos viron. Só podía facer unha cousa máis polos inxustamente represaliados. Usou o seu amado tinteiro, co que seu pai ensiñoulle a escribir. Plasmou nomes e apelidos en fragmentos de papel, cuidadosamente. Evidencias amparadas en botellas que os acompañaron ata ser exhumados. Habla tanto de la borreta, bueno, lo voy a explicar aquí en dos segundos. El doctor de la borreta era amigo mío, fue mi mentor, compartimos muchas cosas juntos y siempre andaba revuelto con nosotros en temas memorialistas. La última vez que lo vi, un poco antes de morir, en una conferencia que se hizo en Rubiros de Mora, ante Luis, y siempre participó en lo que pudo, en lo que dejaron, porque su vida era muy ajetreada. Me gustan sus poemas, me gusta su lírica y por eso busqué para esta ocasión todo esto. Bueno. Palabras para cantar, palabras para reír, palabras para llorar, palabras para vivir, palabras para gritar. Palabras para morir. Dijeron que no había nada, que no estaban aquí. Acusaron al cura y a familiares. Se negaron a recuperarlos. Palabras y palabras. Tanto daño hicieron que hubieran desaparecido para siempre los huesos porque el agua se los comía. Están aquí. Frente a nosotros. ¿Los veis? ¿Y ahora quién desdice el tiempo perdido? Han quedado mudos. Negaron lo evidente. Quisieron hacer daño. Palabras y más palabras. No hubo bandos. No fue guerra. No hubo defensión. La traición los mataron. Y los remataron con un tiro en la nuca. Lo que no se dice, no se sabe. Lo que se silencia, se oculta. Sin venganza, con justicia, reparación y memoria. Decimos la verdad. Fue un genocidio.
No tengáis miedos. Decidid siempre por la historia. Rehusad el revisionismo criminal. Nos faltan millares de desaparecidos. Denunciad al fascista, que reconozca los hechos. Los gobernantes de España siguen permitiendo una escalada de fascismo similar a la Segunda República Española. Se repiten los hechos. Si no los paramos pronto, tendremos otra guerra. Esta vez sin armas. Será la miseria. Los pueblos volverán a sufrir. Más pobres. Esclavos que morirán otra vez por nada. Palabras, palabras y más palabras. Eso digo. Confiar en quien nos cuida. Abandonar al corrupto. Donde existe uno, detrás lo cobijan cientos. Dijeron que no había nada, que no estaban aquí. Y 8 personas recuperamos. Tienen nombres y apellidos. Y a partir de ahora, dignidad, respeto y un sitio, un lugar donde sean alabados como demócratas. Palabras para reír, palabras para cantar, palabras para llorar, palabras para vivir, palabras para gritar, palabras para morir. Gracias. Voy a leer una poesía titulada Alguien te traerá conmigo. Deliras e o leito, no que dorme o soño dun anciá, as súas más sobre o peito, se escoita unha campá, anunciando a súa morte esa mañá. Un pano de seda cobre a foto que a acompañará, no seu peto queda, nunca máis a bicará, pero xa sempre con ela a terá. A foto do seu irmán, cada noite a miraba en soidade, o rosario na súa man, roga, pide dignidade, só así a súa alma terá liberdade. Morreu nunha trincheira por eses soños que xa nunca serán. Ninguén chora a súa beira, nin tampouco rezarán. Chegará o día en que alí o atoparán. Non cumpriu 19, meses antes roubáronlle a vida. Morto, o que nada debe, espera ao que consiga lograr pechar esa profunda ferida. Non desexaba vingar, sobre o pano a súa irmá escribiulle, só verte voltar, a que sempre te esperou, vega meu encontro. Este fogar xa se pechou. Bien, vamos a proceder a introducir las cajas fúnebres en el interior. Vamos a retirar las flores y las banderas. Y una vez que está retirado, todos los que quieran colaborar y participar pueden coger una caja fúnebre y dársela al empleado que estará dentro.
Por campos y veredas.
los labios bella fraternidad. Semos como la humilde adoba que cubre contra el tiempo la sombra de canciones y caminos en duro batallar. Vamos a echar nuevas raíces por campos y veredas para poder andar. Tiempos futuros y anhelados manos contra manos, izando la igualdad. Semos, igual que nuestra tierra, suaves como la arcilla, duros de roquedal. Hemos atravesado el tiempo, dejando en los secanos nuestra lucha total. Vamos a hacer con el futuro un canto a la esperanza y poder encontrar tiempos cubiertos con las manos, y los labios que sueñan libertad. Semos como esos viejos árboles. Gracias. Muchas gracias. Os valoro. Personas que quieran volver a colaborar colocando las flores. Participar puede coger flores, ¿eh? Y... Thank you.
antes de terminar el acto, quiero despedir a Ángela, quiero comunicaros a los que todavía no lo sabéis, José Martínez Vázquez fue nuestro testigo principal, el cual de niño vio los enterramientos y fue quien ubicó la fosa, y gracias, entre otros, a él, pudimos recuperarlos y sumarlos. Un aplauso para José, como ven, de Santiago. Muchísimas gracias a todos. Esto ya es una gran familia, todos los que estáis aquí, tanta gente acompañándoos, los que ya están donde deben estar. Pensad bien en este día, pensad que este acto que todos fixemos en conjunto, en unidad, con dignidad, con corazón, así tienen que ser las cosas. Copiemos estas iniciativas, porque ellos están con nos y nos estamos con ellos. Muchas gracias a todos por cambiar este día de la historia, de las nuestras vidas y de las suas. Gracias a todos.